A bandeira Q de calidade xa loce xunto coa bandeira azul que acredita a excelencia do Club Náutico Boiro Mariña Cabo de Cruz. Para ter este emblema temos que pasar unha auditoría bastante extensa, bastante compleja, e isto nos fai mellorar. Seguramente, se non lucháramos por ter a Q de calidade, pois seguramente moitas cousas se nos marcharían, se nos irían, non teríamos a excelencia que temos hoxe en día. Estes distintivos non fan máis que recoñecer a decidida aposta pola calidade que fixo o Náutico Crucense dende a súa posta en marcha, non só no que respecta ás súas instalacións e servizos, senón tamén a súa política medioambiental e de responsabilidade social coa creación de emprego de calidade. Constanos igualmente que dende os seus comezos o Náutico de Boiro apostou por este obxectivo, apostou pola calidade para evolucionar, para ir medrando progresivamente e ir transformando as instalacións de xeito que cada día pois sean máis sustentables no sentido de que garanten o cumplimento de uns compromisos medioambientais, sustentables no ámbito ou no sentido de que ofrecen uns servicios de calidade e sustentable tamén no sentido de que garanten a creación de postos de traballo tamén pois de certa calidade e de certa estabilidade. A directora de Turismo de Galicia quixo agradecer o esforzo deste e doutros moitos náuticos da comunidade que axudan a fidelizar e desestacionalizar o turismo a través da náutica recreativa. Agradecer todo o traballo que se fai dende os clubes náuticos, en este caso concreto da presidencia do Club de Santa Cruz e, por suposto, tamén ao Concello que estea presente que sexa colaborador para poder conseguir e seguir tendo estes criterios de calidade. Isto nos axuda a posicionarnos como destino.